Vou falar sobre a crise europea e o papel dos sindicatos, os problemas da crise nos movimentos da crise sindicais. Porque é un pouco perigoso e unha situación difícil á vez polo movimento sindicalista en Europa. Para entender o que está pasando na actualidade nos ataques da Europa social, creo que é útil comezar lembrando a historia de como o estado de benestar como se desenvolveu, porque se entendemos iso poderemos entender con máis facilidade o que está pasando agora. Para falar sobre o estado de benestar temos que enfocarnos na cuestión do poder tanto social como político, porque é decisivo para o desenvolvemento social. Neste modelo económico social europeo do estado de benestar foi un grande conseguimento para os europeos no período de posguerra. Sei que a situación en España e en Portugal foi un pouco diferente do resto de nós en Europa, así que non vou meterme nisto. Vou falar principalmente sobre a maior parte de Europa do leste no período de posguerra, máis adiante no período de Francia, que influenciou o desenvolvemento tamén en Galicia. O benestar e a Europa social que se comezou a desenvolver na posguerra, isto é unha cuestión de distribución da riqueza da sociedade para o benestar europeo, para distribuir esa riqueza na sociedade para que o mercado prospere. Ese é o principal motivo: cambiar a distribución da riqueza dos mercados, porque os mercados sempre se concentran, se centralizan. A distribución da riqueza na sociedade é, polo tanto, unha cuestión de poder social e económico. Así que, que é o que causa este poder? Sabemos que os sindicatos necesitamos un alto nivel de sindicalismo para loitar como movimento sindicalista, e isto é importante. Iso vai arriba e baixo na historia, aumenta e disminúe nas clases sociais, para ter unha mellor base para conseguir poder no povo, temos que conseguir o control do capital e dos recursos na sociedade, porque iso é a base máis importante para o poder social, para establecelo, para conseguir unha sociedade estable. E iso é sobre o que vai esta loita. Falando de poder, cales son os piares do estado de benestar? Hai tres piares fundamentais. O primeiro é o que chamamos a importancia do estado social. É o estándar mínimo que foi introducido a finais do século XIX, empezouse a desenvolver en Alemania cun líder, Bismarck. A razón para que o introduciu era para que estes servizos, en países como Alemania, como dín os historiadores, houve dúas razóns. A primeira foi que as condicións laborais nas fábricas eran tan terribles que destruían a saúde dos traballadores. Así que comezaron
a ter medo de non ter suficiente forza para traballar. Esa foi o primeiro motivo para introducir este EPR. E foi para asegurar a reproducción do labor para o capitalismo. A outra razón pola que Bismarck e outros gobernos introduciron estas melloras foi para que os traballadores, a clase obreira, durante este proceso, pudese organizarse e comezou a radicalizarse. Así que a segunda razón pola que introduciu estes servizos de sociais foi para que ese radicalismo diminuíse na clase obreira. Había moitas razóns para conseguir isto na sociedade e non todas eran as mesmas en todos os lugares. O segundo piar é a loita dos traballadores organizados. Eso foi o que subiu o nivel social do mínimo o nivel que querían conseguir, sobre todo na Europa do Norte e Escandinavia, onde se desenvolveu este modelo social o punto maior. Tamén hai un terceiro pilar que está relacionado con este, é a realidade de que era unha competición entre os sistemas políticos e económicos da Unión Soviética. Estes influenciaron o desenvolvemento do estado de benestar na Europa do Leste. Os historiadores describirono moi ben. Hobsbawm, un historiador británico, tiña unha teoría e dixo: cal é a razón pola que os capitalistas invisten en Europa? Ten en conta que a maior parte das riquezas emprégase para este tipo de Estado. Esta razón era pola ameaza da clase traballadora que podían ferir as intencións deste Estado. Así que para baixar o radicalismo na clase social, basicamente, este Estado de benestar foi o resultado da loita social e tamén foi o resultado de compromiso entre o labor e a riqueza. Porque o estado de benestar ben desenvolto, baseándose nas loitas sociais e na mobilización popular, pode confrontarse ás forzas contrarias. E o movimento contribuiu a desenvolver unha sociedade mellor para xente traballadora que traballaba en Europa. Gradualmente, polo feito de que parte da maioría da economía estaba saindo do mercado, acababa fora do mercado, sometida a gobernabilidade democrática. En moitos estados de benestar avanzados, sobre a metade da economía, en Noruega, por exemplo, a maior parte dos altos niveis da economía son o 52%. O Estado controla o 52% da economía. Por lo tanto, o 48% é privada e está regulada. Esas son as bases do Estado de benestar. Iso é o que é preciso para conseguir o Estado de benestar. Tamén temos que dirixirnos ao fenómeno de un compromiso de clases, porque este foi decisivo para desenvolver o estado de benestar. O estado de benestar compromete a sociedade. Este compromiso da sociedade foi máis ou menos establecido
no na Europa occidental. Foi un compromiso entre o traballo e o capital. Porque ambos grupos, tanto o traballo como o capital, non se confrontaron, traballaron xuntos moi duro. Ninguén foi capaz de parar a outro para que conseguise o avance. Outra situación pode comprometer o capital e o traballo. Este compromiso foi o resultado dun cambio nas relacións de poder nos sindicatos, que aumentaron o poder da sociedade. Nunca podes comprometerte con alguén a quen non podes derrotar. Se podes derrotalo, pois derrótalo. Se non podes, comprometeste con el. Entón, o capital comprometeuse co labor. E tras a Segunda Guerra Mundial, debido a esta destrucción do equipamento, tivemos un capitalismo explosivo que fixo un auxe tremendo a longo prazo. O resultado deste desenvolvemento na xente das clases traballadoras inspirou un gran progreso no desenvolvemento da sociedade. E outro lado da sociedade, do desenvolvemento, levou a unha depolitización e unha desradicalización do movemento. E unha das razóns polo que isto pasou foi polo que as ideoloxías que estaban desenvolvéndose, sobre todo dos partidos democráticos sociais, que eran os dominantes nos movimentos laborais, desenvolveron unhas ideas e ideoloxías baseadas no partenariado social, que non implicaba un alto nivel de desenvolvemento social. Era historia o desempleo de Marx dos anos 30. Isto facilitaba o control da economía para reformarnos a terra querida que tanto queríamos. Isto fixo entender mellor a sociedade naquela época. E iso foi o que levou a despolitización e desradicalización. Mentres que a xente experimentaba en práctica como a súa vida e as súas condicións laborais melloraban día a día. Entón, o capitalismo sen crises era unha realidade. Neste período, crían nel. E o papel dos partidos socialdemócratas é moi importante para entender isto. Tamén, como cambiaron os partidos democráticos neste período. Para entender o que está pasando nestes partidos democráticos sociais, hoxe é importante saber o papel dos partidos socialdemócratas e o seu cambio neste período. Os partidos socialdemócratas, durante o comezo, eran organizacións sociais, representaban os traballadores, tiñan ideas, falaban sobre a democracia e falaban sobre como se tiñan que organizar os traballadores. Pero o que pasou neste período de compromiso, os partidos socialdemócratas cambiaron de ser organizacións de tipo Marx a ser intermediarios entre o traballo e o capital. E iso cambiou o carácter dos partidos socialdemócratas e comezou o desenvolvemento que vemos hoxendía. É o desastre ideolóxico que temos hoxendía tamén. Teño un modelo que pode ilustrar o xeito en que o capital se regulou para construir o estado de benestar. Este capital privado
estaba como rodeado de regulaciones durante este periodo. Por ejemplo, o proteccionismo comercial empregouse moitos países con bases industriais para a economía nacional. O control do capital foi introducido. Este control capital implica que non podes exportar e importar capital ao país sen ter o permiso do goberno. Os tipos de cambio fixos que se introduciron para controlar a economía a un nivel internacional para evitar a especulación da moeda, que é unha actividade dominante económica hoxe en día, a regulación dos investimentos, a legislación laboral, acordos para aumentar o control do mercado, e por último, pero non por ello menos importante, un gran parte do sector estaba saindo do mercado para conseguir un control democrático. Este era o modelo que dominou para conseguir o estado de benestar. A miña teoría é que sen esta regulación non sería posible construir o estado de benestar para construir a Europa social. Esta limitación do poder do capital era necesario para conseguir exactamente isto. Iso era un análisis moi curto sobre o estado de benestar e como se desenvolveu. Agora chegamos ao que eu chamo o punto de inflexión, os anos 70, porque nesta época probouse de novo que o capitalismo non existía. A crise da economía comezou a desenvolverse e continuou a convertirse nunha crise máis forte. Nesta crise desenvolveron ou empregaron o neoliberalismo para conseguir a reestruturación do capitalismo. Hai quen di que as políticas neoliberales foron as que crearon a crise. Outros din que non, que foron as crises as que crearon a necesidade de outra ideoloxía. Hai quen di tamén que esta ideoloxía defendía o interese do capitalismo nesta situación. A situación, polo menos, era que o neoliberalismo experimentou un triunfo nun pouco tempo, en 10 ou 15 anos. Conseguiu a hegemonía internacional como a ideoloxía dominante. Iso creo que tamén indica a debilidade dos movimentos daquela época, que non eran capaces de conseguir este reto. Entón, comezaron a desregular todo o que regularan antes. O control do capital foi abolido e comenzaron a romperse as clases. A razón é porque as forzas do capital foron as que fixeron un cambio no equilibrio da sociedade, do labor ao traballo. Se vemos o modelo que analicei previamente, o que pasou en 20 anos de desenvolvemento foi que as taxas da moeda cambiaron, aboliuse o control de capital, as regulacións de institucións capitais desapareceron durante os 80 e 90, e tamén o proteccionismo comercial, e os investidores viñan e volvían cando querían, facían o que querían. E o grande estado de benestar reduciuse a un pequeno benestar. E os acordos que se empregaron antes empregáronse para atacar os traballadores. Así que esa é a situación a que nos enfrentamos agora. Esa miña tese é correcta, de que a regulación en círculo do capital foi a que fixo capaz de construir o estado de benestar. Agora,
Se, isto continúa, podemos decir que adeus o estado de bienestar e a Europa social e o noso desenvolvemento. E o que está pasando en Europa é que vemos unha nova situación no capital financiero, tamén na economía e no desenvolvemento político. A ofensiva neoliberal dos 80 preparou o camiño para a hexemonía do capital financeiro. Particularmente en Europa, creo que é importante tomar nota do feito de que a Unión Europea e moitas das súas instituciones e grandes legislacións importantes desenvolveronse neste período en que o neoliberalismo era o que tiña hexemonía ideolóxica. A Unión Europea reflicte esa situación coa súa extrema construcción de capital que os estados nacionais teñen hoxe en día en comparación coa tradición. Iso comezou hai anos xa co déficit. Isto aumentou a crise económica. A existencia da Troika tomou o control para asegurar o dominio do capital financeiro. E isto sucedeu sen legitimidade democrática, porque incluso o Parlamento Europeo, no Tratado de Lisboa, dixo que tendríamos máis poder. E a realidade é que agora temos menos, porque púxose de lado. E isto desenvolveu as negociacións que influenciaron o Parlamento Europeo. E podemos tomar nota tamén de que neste período vimos que os socialdemócratas apoiaron este desenrolo cando estaban nos gobernos. Dende o Tratado de Roma, o paquete financeiro que apoiaron. Toda a neoliberalización de Europa foi apoiada polos socialdemócratas neste período. Estas crisis convertiron, vos coñeces a crise mellor que eu, porque en Noruega é un exemplo do que hai que facer hoxe en día, porque conseguimos mellorar en comparación con moitos dos países en Europa. A crise financial converteuse nunha crise máis profunda debido a causas económicas e sociais. E iso levounos a diminucións no sector público, a ataques nas masivos as pensións e a seguridade social, e privatizacións forzadas dos restos das propiedades públicas, sobre todo en países do leste. En outras palabras, o que está pasando non é unha desconstrucción do estado de bienestar paso a paso, senón que é unha masacre do estado de bienestar, o que está ocorrendo agora mesmo. E isto leva a unha guerra contra os traballadores. Isto está sucedendo, desregularizando o mercado de traballo con ataques aos dereitos laborais, dereitos sociais, salarios e pensións e limitacións aos dereitos de folga. Está pasando tanto a nivel europeo e tamén en moitos países membros. Hai acordos que se están negando. Agora tomei nota de que os acordos de negociacións colectivas pasan en máis de 10 países membros da Unión Europea sen ningún tipo de negociación cos sindicatos, e iso é un fracaso para os sindicatos, porque os sindicatos non son capaces de defender as súas propias negociacións. É unha grande derrota para eles. Esa é a situación en Europa hoxe en día.
También hay una promoción de las ciencias de contratación y de subcontratación. Hay trabajo precario y dumping social. Esto lleva a una gran redistribución de poder y de riqueza. Sí, ¿qué está pasando? Esto está acabando con el poder de riqueza de abajo arriba. Y no hay más base para este compromiso, más que poder y riqueza, o labor y trabajo. Son dos movimientos fuertes, o capitalismo y o de sindicatos, y ningún está siendo capaz de derrotar a otro. Hoy en día no es la situación que tenemos. Ahora no hay ninguna amenaza no interés básico del capitalismo. No tenemos ninguna amenaza dos sindicatos. Eso sigue correr y sigue atacando. La única forma de contraatacar es resistiendo para que tengan miedo de sus propios intereses en el futuro. Esta ilustración da una buena idea de lo que está pasando. No es solamente un fenómeno europeo. Aquí vemos cómo esto está avisando en toda Europa. Este euro menos 15, Estados Unidos, Japón, Alemania. Todos ven cómo su riqueza está bajando para los trabajadores. Y todos bajan más o menos del mismo xeito. Esa redistribución que está ocurriendo. Y a nuestra política es poner o poder de abajo a arriba. Muchos los sindicatos en Europa critican las políticas de austeridad en Europa, a sus comisiones, porque las medidas de austeridad están fallando a contrarrestar los efectos de la crisis. Están fallando, pero la pregunta es, ¿crees que este crecimiento económico es objetivo? Creo que no. Es algo que se di para conseguir escuchar lo que queremos. Creo que esto está se implementando para destruir el estado de bienestar y para destruir los sindicatos. Eso es lo que está pasando en Europa. No es cierto que estas medidas de austeridad trabajen bien. Trabajen bien para algunos. Así que las élites emplean la crisis como una oportunidad de vengarse para recuperar mediante un tratamiento de choque o que perdieron durante el estado de bienestar. Esto crea una situación peligrosa en Europa. Hoy en día vimos cambios institucionales a una grande velocidad en la historia de la Unión Europea. Como dicen, el Parlamento Europeo está siendo marginado, también los parlamentos nacionales. No queremos más democracia, como dijo el Tratado de Lisboa, sino que queremos procesos democráticos, menos procesos democráticos. En una Unión Europea cada vez más autoritaria. E eso crea una situación muy peligrosa en Europa, esa es mi opinión. También vemos que en la Unión Europea vemos una creciente división del centro, la periferia, sobre todo Alemania, Francia, también Bélgica, Holanda, Suiza, Austria, como parte de este núcleo. Y una periferia que es un poco más pobre dentro de la Unión Europea. Estamos hablando de la administración, por ejemplo, Grecia, Italia, donde la Troika decidió que cambiar los primeros ministros de estos países. Esto fue un grande
perigo para os desenvolvementos políticos e sociais en Europa. Entón, o futuro da Unión Europea obviamente vai depender de como se mantenha este equilibrio do poder entre o traballo e o capital, porque houve unha mudanza moi importante neste equilibrio que posibilitou que a Troika faga o que están a facer hoxe por hoxe. Entón, por outra banda, temos entón este nova gobernanza económica. Non vou afondar moito neste cuestión, supoño que xa sabedes máis a respeito do semestre europeo e o control de orzamentos, co control dos orzamentos dos Estados membros e o six-pack, que son a centralización ainda máis do poder, o pacto Euro Plus, que os países de Eurozona máis outros países de Unión Europea que están fora de Eurozona, o pacto fiscal, que leva probablemente tamén a unha unión fiscal e un novo sistema de sancións económicas en contra daqueles países que non cumpren cos objetivos establecidos, e tamén políticas de austeridade que se converten en cuestión de principios. Isto que leva escoitando desde hai moitos anos, que a Unión Europea, os tratados, os paquetes, os pactos, etc., fan que o socialismo ven sendo ilegal. Oxe por oxe podemos dicir que tamén mesmo keynesianismo está prohibido por lei dentro da Unión Europea oxe por oxe. Entón, podemos dicir que o neoliberalismo se constitucionaliza como o modelo económico da Unión Europea, e outra face disto é que se converte tamén en case algo case irreversível. Non se pode mudar a través dos medios políticos habituais. Entón, temos aquí un exemplo, é que se, por exemplo, queredes mudar os pactos ou os tratados básicos da Unión Europea, non se fai do mesmo xeito que se fai nos Estados membros. Por exemplo, a maioria dos países, ou no meu país, na Noruega, temos unha especie de un proteccionismo a respeito da súa Constitución. A Constitución está blindada, é dicir, nós temos a maioria de 2/3 no Parlamento se queremos mudar a Constitución, non? Mas dentro da Unión Europea necesita-se 100% de apoio dos 28 Estados membros para mudar un tratado ou un pacto. Entón, caso haxa só un goberno de dereitas na Europa, poderían bloquear e facer un veto sobre cualquier cambio dos tratados. Entón, estes tratados son casi irreversíveis, son inmutáveis. Entón, no traballo político é imposible mudar a estrutura actual da Unión Europea. Entón, temos que tomar medidas extraordinarias para podermos levar a cabo estas mudanzas. Mas non se pode facer a través das vías políticas normales, porque está blindado o que se levou feito neste período. E mesmo o secretario xeral da Confederación dos Sindicatos anterior, moderado, Jane Monks, concluiu tamén de xeito máis contundente do que nunca fixera, porque sempre fora unha persoa así moi amigável a respeito do desenvolvemento da Unión Europea como unha zona de mercado, mas tras todos estes problemas, el dixo que a Unión Europea está nun choque frontal coa Europa Social. Isto non é un pacto de competitividade, é un pacto perverso para rebaixar o nivel de vida e aumentar as desigualdades e a precarización do traballo. Entón, que se pode dicir logo a respeito do futuro do estado de benestar? Pois isto é como estaba, así eran os tres pilares que vimos antes sobre cual se basea. Un dos pilares desapareceu xa no 1990 e pouca xente lamentou esta desaparición deste pilar, mas isto quere dicir que tamén depende efectivamente da forza do movimento sindicalista, e isto é a única maneira de lograrmos algo. Dicía que o que estamos a facer na Noruega, por exemplo, con esta campaña para o benestar, a era do estado de benestar acabou, máis é moi importante defendermos o que sí que se conseguiu co estado de benestar. Isto é unha parte moi importante do loito social, máis tamén é moi fácil tamén gañarmos apoio da sociedade para a defensa do estado de benestar.
e para outros desenvolvementos sociais. Mas outros dos pilares desapareceu, un dos pilares desapareceu e outro dos pilares depende totalmente do desenvolvemento pois do movimento sindical e laboral, mas a maiores disso tamén hai un lastre moi importante por encima do estado de benestar que ven sendo a crise financeira e económica. E isto é algo máis ou menos se pode explicar con este gráfico. De alguna maneira vai ser así se a non sermos capaces de mobilizarmos as forzas sociais para confrontarmos e respondermos a este desenvolvemento da historia do estado de benestar, senón o estado de benestar vai acabar. Entón, a pergunta que coloco é: que pasou? Que fallou? Como é que perdimos o estado de benestar e esta Europa social? Creo que son moitas as razóns que expliquen esta situación. Por un lado, a negociación ou conciliación entre o traballo e o capital non pode ser nunca unha situación estável. Non se pode basear un desenvolvemento social dun época histórica específica nun conciliación, nunha negociación moi concreta, nun período moi concreto. Entón, isto era unha situación moi específica. Entón, englobaba todo desde a Revolución Rusa até a construción do fortalecemento do movimento sindicalista na Europa, a destrución do tecido productivo despois da Segunda Guerra Mundial. Isto non se pode extrapolar e aplicar a outros países e a outras épocas históricas, outros períodos. Entón, este pacto social non podía ser nunca unha situación estável. Era tamén, creo, que cabe dicir que esta conciliación non é unha conciliación, un compromiso permanente, era táctico, era un compromiso táctico nunha situación específica, mas tamén dentro do movimento sindicalista se percibía cada vez máis como objetivo final. O estado de benestar transformouse no objetivo final do movimento sindicalista e laboral, e xustamente o estado de benestar nunca representaba a emancipación da clase traballadora. Era un compromiso entre o traballo e o capital. E entón, as relacións de poder de fundo seguiren intacto. Entón, isto era a base para o desenvolvemento que vimos hoxe por hoxe, a evolución desta situación que podemos ver hoxe. Entón, a ideoloxía deste pacto social, deste parcería, esta ideoloxía de parcería social que foi evoluindo nas reformas socialdemocráticas dentro do movimento sindicalista, ficou claro que era un erro. Isto demostrou clarísimamente a historia, e grande parte deste movimento foi tomada de sorpresa por esta ofensiva neoliberal a que fomos mirando estes últimos 15-20 anos. Entón, o que se pode dicir respecto deste modelo que nos deu este modelo do estado de benestar? Reduciu o poder xustamente do capital privado. Entón, temos que concluir hoxe por hoxe, tras todo o que vimos ahora, que non era abondo. Teñemos que ir máis alá e termos objetivos que nos levan máis alá. Entón, o máis importante para facermos isto, para lograrmos isto, é volvermos ao centro deste gráfico, o capital privado, porque se non facemos nada respeito da propriedade e do controlo do capital, isto vai ser a situación que se vai dar. Entón, isto era o elo que faltaba dentro do estado de benestar. E nunha situación en que precisamos cada vez máis do que nunca este movimento laboral sindicalista, hoxe está en crise. Temos unha crise ideolóxica da esquerda, ou a crítica antisistémico é casi inexistente dentro do movimento sindical. Hai moi poucas tentativas dentro da Unión Europea de mobilizar para unha loita de poder. Non se colocan máis estruturas para criticar ou cuestionar o capital financiero.
Entonces, debido a falta de resistencia o alternativos y otros modelos, otros jeitos de entender ideologías por parte del movimiento laborista, las élites y los capitalistas pudieron reinterpretar la crisis como una irresponsabilidad pública. Entonces, por ejemplo, la gente vive encima de sus posibilidades. Esto fue la razón de la crisis. Entonces, libéranse de esta responsabilidad y coloquen esta responsabilidad sobre las costas de la gente, de las masas. Entonces, los partidos socialdemocráticos están a perder mucho terreno desde que apoyaron todas estas políticas que llevaron esta crisis. Ellos implementaron estas políticas que llevaron a crisis. Entonces, es muy importante vermos cómo están los partidos socialdemocráticos hoy por hoy. Fueron una fuerza motriz en el desenvolvimiento y evolución de la Unión Europea como un proyecto neoliberal muy claro. Entonces, las políticas de los partidos socialdemocráticos a lo largo de los últimos 20 y 30 años fue más o menos más fuerte o menos fuerte, pero fue una política neoliberal. Apoyaron el mercado único con la integración de la mercantilización y la desregulamentación. Fueron mayoría, pero no fueron ahora que son mayoría los conservadores, los gobiernos, mas ellos tuvieron a mayoría durante un breve periodo de Unión Europea y cara al final de los años 90, cuando tenía un gobierno en Italia, Alemania, na Francia, Gran Bretaña y otros muchos países. ¿Y qué pasó luego? Pues algunos partidos de ellos mismos dicen que esta fue la oportunidad de perdida. No mudaron nada de esta evolución neoliberal de la Unión Europea. Entonces, hoy por hoy, luego, los socialdemócratas a lo largo de toda Europa nunca fueron tan débiles como hoy por hoy, mientras la crisis política está cada vez más profunda do que nunca. Mesmo algunos de ellos mismos reconocen esto. Esta es una citación que tenemos aquí, que tomé de un panfleto publicado por el Jornal de Europa Social. En este panfleto escriben: en el último decenio, la socialdemocracia europea dejó de lado o social e a democracia. Los gobiernos abrazó los principios económicos liberales que socavaron a solidaridad y o colectivo. Perderon por el camino la idea del bien común y no hay ninguna visión de boa sociedad. Entonces, esto es un mensaje bastante fuerte, hablando de sí mismo, ¿no? Entonces, ¿existe alguna solución alternativa? Pues obviamente que sí que existe, pero esto implica políticas y organizaciones alternativas. La crisis no es solo una oportunidad y una posibilidad para que las fuerzas capitalistas ataquen a las clases trabajadoras. También da una oportunidad para desarmar el capital financiero y regular los mercados. Mas también cabe termos organizaciones subjetivas de sujeto que formen esta evolución. O sector público debe ser utilizado no solo para recortar y atacar, sino para amortizar los efectos de la crisis y estabilizar la economía. Entonces, es preciso también una redistribución radical de riqueza. Creo que hay un apoyo masivo para todos estos elementos en la mayoría de las masas populares, que mas no están viendo que alguien está tomando la dirección de esta lucha. Ese movimiento sindical tiene el potencial necesario para impulsar soluciones en este sentido. Y voy a sublinhar aquí el potencial, porque el potencial es una cosa, mas la práctica, la puesta en práctica, es otra cosa muy diferente. Mas la razón por la cual el movimiento sindicalista tiene este potencial, y porque los sindicatos, o característica fundamental de los sindicatos, es que organizan aquellas personas que crían la riqueza en la sociedad. Entonces, esto coloca en una posición estratégica dentro de la sociedad que ninguna organización tiene. Entonces, creo que el tiempo ya es hora para una mayor politización del movimiento sindical, porque en la situación actual, donde hay esta profunda crisis en la izquierda, en los partidos políticos, tenemos también que tomarnos una responsabilidad más amplia políticamente dentro del movimiento sindical dentro de la Unión Europea. Obviamente, Noruega no está dentro de la Unión Europea, estamos más o menos integrados de facto a través de los acuerdos en la zona
zona económica, mas é necesario para todos os para os partidos de esquerda, para as forzas de esquerda, os sindicatos, de criticarmos cada vez máis forte a Unión Europea, porque parece ser que grande parte do movimento sindical hoxe por hoxe teme ser demasiado críticos a respeito da Unión Europea, porque despois están culpados de non seren pro-europeus ou de se aliaren coa extrema dereita ou estas forzas anti-europeas da extrema dereita. Entón non o fan. Entón, qual é o resultado? Como consecuencia de todo isto, pois, é o que a xente experimenta nas súas vidas ao longo de Europa e que están que se están a atacar socialmente nos seus dereitos sociais unha e outra vez. Entón, este crea resistencia, obviamente. Entón, hai unha base objetiva para unha oposición cara á Unión Europea que está moi forte. Entón, se a esquerda non é quen de politizar esta base, estas tendencias, están a deixar todo aberto para os extremistas de extrema dereita. Entón, isto é unha das razóns esenciais para a qual temos ser máis radicais nas nosas críticas cara á Unión Europea. Temos que diferenciar, acho, entre o que din algúns que din están en prol de a maioría dos sindicatos, ou se din que están a prol, están a favor de unha Europa unida. Ben, mas que así sexa, mas hai que diferenciar entre o que é unha Europa unida social socialista e a Unión Europea tal como existe, porque a Unión Europea non é este tipo de corpo ou de institución. A esquerda terá que se afortalar e ser máis radical nas súas críticas. Hoxe por hoxe isto non acontece, mas coido que hoxe tamén é moi importante mirar como se coloca esta crítica. Estas críticas non se deben basear en base ao chauvinismo, nacionalismo malentendido, senón baseado na unidade social da Europa, Europa, dentro do cual unifiquemos os nosos intereses nunha base de clase e de unha base social na Europa. Entón, como se pode mudar a Unión Europea? É posible mudar a Unión Europea desde dentro, como algúns argúen? Pois moita xente di que temos votar nas eleccións europeas o domingo que ven. Moita xente di que temos votar para conseguirmos unha maioría no Parlamento Europeo para mudar a cousa desde dentro, mas eu acho, coido que non se pode mudar a Unión Europea dentro desde unha mudanza do Parlamento Europeo. Obviamente, temos que ter mellor xente dentro do Parlamento Europeo, mas ao mesmo tempo, temos que nos dar conta de que o neoliberalismo hoxe por hoxe está constitucionalizado como o modelo económico da Unión Europea. Entón, a legitimidade e o sistema de toma de decisións está criado de tal maneira que estas decisións, este modelo, sexa casi irreversible e imutável. E, por tanto, non se pode case mudar desde dentro en pasos, en fases para mudar a Unión Europea hoxe por hoxe. Isto sería só a través dunha desmontar estas estruturas grazas a unhas mobilizacións sociais importantes. Entón, se o que queremos conseguir é axentes e estrategias. Axentes quer dicir alternativas, necesitamos forzas sociais e alianzas que sexen suficientemente fortes para retar e confrontar estas ameazas. Entón, as teorías de sofá e as alternativas de modelos son moi fáciles producilos, mas son bastante inútiles. O que é realista e o que é posible e o que priorizamos debe estar baseado na realidade en cada un dos Estados membros. Entón, partindo desta base, temos crear as estrategias. Entón, coido que todas estas cuestións, estes temas, debatanse demasiado pouco na esquerda radical hoxe por hoxe. Hai moitas barreiras para os sindicatos e as forzas de esquerda. Existen moitas barreiras, moitas cancelas. É un reto mudar a realidade en Europa.
Hai moitas barreiras institucionais dentro da Unión Europea, das estruturas propiamente da Unión Europea, mas tamén existen barreiras políticas e ideolóxicas, e unha destas barreiras é o predominio do legado social, do pacto social, esta idea da alianza, o diálogo social e todas estas cousas, como se chame dentro do Europa Oxe por Oxe. Entón, este está, que estaba baseado justamente neste período post-guerra, nun equilibrio de poderes que era moi diferente da situación do que está hoxe. Entón, funcionaba de algunhas maneiras en varias partes de Europa este pacto social, non? Este diálogo social, cooperación tripartito, mas a base era justamente a ameaza que representaba o traballo organizado fronte ao capital. Entón, o capitalismo, porque se deu esta situación, mas esta historia desapareceu dentro do mundo sindical. Entón, o propio modelo de diálogo social non serve para nada se non hai unha ameaza detrás. Cando te vas a negociar, se non tens nada con que ameazar, non serve para nada. Entón, é unha estrategia bastante ineficaz e inútil hoxe. O que se ve nesta situación é que o populismo de dereitas, extremismo de dereitas, vai en aumento en toda a Europa. A crise capitalista crea unha base real para a alienación, a exclusión, o descontento e a polarización. Isto é o que está a acontecer hoxe. E os traballadores e as traballadoras séntense traizoados polos seus propios, entre aspas, políticos, non? Quero dicir, os partidos socialdemócratas, máis por outra banda, a extrema dereita apoia todo este descontento. Isto é a súa especialidade, non? Isto é o seu fundo de comercio destes partidos populistas extremistas de dereitas. Entón, que fan con este descontento? É canalizalo cara a axendas políticas pervertidas en contra de outras razas, outros grupos, outras etnias, outros grupos sociais, etc. Entón, a única alternativa para evitar que se evoliu a situación neste sentido é crear unha política da esquerda que politizar o descontento mediante a súa canalización cara a loitas reais para solucións colectivas. E isto é o camiño que os sindicatos debemos emprender nesta situación actual. Entón, unha estrategia para os sindicatos nesta situación actual é crear análises alternativas ou análises dominantes, é dicir, unha visión crítica do sistema para que a construción de novas e amplas alianzas sociais con outras partes do movimento laboral, mas tamén outros grupos, como por exemplo grupos ecologistas, outros movimentos sociais de todo tipo, onde for posible. E despois desenvolver alternativas concretas fronte á situación e á evolución actual. Mas debido á miseria, digamos, en que están sumidos os partidos políticos, os sindicatos deben ter unha responsabilidade política máis ampla. Non hai outra forza nesta situación actual diferente dos sindicatos que pode desempeñar este papel. Entón, temos que asumir esta responsabilidade máis política, máis amplemente política. Non estou a falar de política de partidos, moi longe, moi diferente, non estou a falar disso. Estou con un político, quer dizer, termos unha perspectiva política moito máis ampla a respeito da evolución social sobre o papel que desempeñamos e a responsabilidade que asumimos a respeito deste desenvolvemento social. E depois temos que desenvolvermos a solidaridade por além das fronteiras, que este sempre foi un valor de fondo, sempre central no movimento sindical, para apoiarmos aqueles que están a loitar nos outros países e tamén crear sindicatos democráticos e máis orientados cara a acción, preparados para as confrontacións que nos asexan. Existe alguma resistencia a degradación social en curso está a provocar un malestar social en país tras país tras país. E enormes movilizacións e folgas xerais tiveron lugar en moitos países. Creo que hubo 46 folgas xerais na Grecia nos últimos anos depois da crise financiera na Grecia. O 14 de novembro de 2002 foi un momento histórico porque foi unha folga xeral simbólico. Por que moitas folgas xerais foron simbólicas? Quer dizer,
porque no tienen un impacto directo, no lesan los intereses fundamentales del capitalismo, mas son elementos importantes, esenciales, entrenarmos para unirmos las fuerzas para este tipo de actividades para além das fronteiras. Mas en algún momento tenemos que ir más allá que estas folgas xerais para folgas xerais duradeiras que realmente van tocar os lucros e afectar os lucros dos propietarios do capital. E hoxe por hoxe, então, estamos neste loita defensiva e a necesidade de alternativas e visións de outra sociedade diferente. E coido que xa é hora para desenvolvermos un programa de mínimos para esta loita. Aquí escollen tal vez non son as cousas máis adecuadas, mas acho que son elementos esenciais. Temos que combater a austeridade, temos que defender os servizos públicos, etc. Temos que redistribuir a riqueza para que paguen os ricos. Temos que cancelar e anular a débeda pública creada pola crise financiera. Temos que socializar a banca e baixo o controlo democrático das e tamén as institucións financieras. Temos que defender a democracia. Temos que romper o pacto fiscal. Temos estes lemas, estes consignas que hai que romper os pactos dentro da Unión Europea que non se poden mudar de xeito democrático, polas vías democráticas habituais. Temos que entrarmos nunha nova situación, nunha nova dinámica de como contemplamos a construcción de Unión Europea. Temos que unificar, unirmos, por exemplo, con movimento ecologista debido ás políticas de cambio climático, etc. Temos que organizar, temos que mobilizar para confrontarnos coas forzas capitalistas da sociedade. Isto é a miña mensaxe que vos traigo hoxe, non é mensaxe moi optimista, mas coido que é unha mensaxe moi optimista e unha base do que necesitamos debater e falar nesta situación. Moito obrigado.